Que tal, como están? Benvidos. Este sábado hai baloncesto no multiusos de Sar. O Obradoiro recibe o Juventud. Esta mañá contounos Moncho Fernández como está a vivir o equipo estes días nos que se está a falar tanto desas 4 vitorias consecutivas e da boa etapa que está a atravesar o club. Tamén compareceu esta mañá no multiusos de Sar José Luis Mateo, director xeral do Obradoiro, para explicar a situación de Bercins. Aínda seguen sen chegar eses papéis necesarios para que o xogador poida participar co equipo. Agora mesmo todo está en mans da FIBA, así que a ver que pasa. E, por certo, que Moncho Fernández recibiu un agasallo por parte do Consello de Administración polos seus 100 partidos na ACB. O levamos ben no aspecto de autoconfianza, non? De coñecer o camiño para facer as cousas ben. Eso sí é un motivo de reforzo, que estamos tamén nun punto de madurez de saber cal é o camiño e non abandonalo, non? E estou contento co traballo que están a facer os rapaces no día a día, non? O maior enemigo do halago, como diste, é o relax, e por ahora non o vin. Que ben. Gracias. Y estamos a la espera de la decisión que tome FIBA, que esperamos que sea inminente, ¿no? Decir que esto es lo más importante, que no ha cambiado absolutamente nada desde hace 2 semanas, cuando en Málaga decidimos intentar la contratación de Caspars, ¿no? Estamos a la espera y pensamos que tenemos razón en este proceso y esperamos que la documentación llegue de una manera inminente, ¿no? Si va a ser dentro de una hora o por la tarde o mañana por la mañana es algo que desconocemos, pero sí esperamos que haya una decisión inminente. E hoxe acompáñanos aquí no plató un dos técnicos axudantes do Río Natura Monbus Obradoiro. Temos a Víctor Pérez. Que tal, Víctor? Moi boas. Hola, moi boas. Víctor, que estamos a falar todos estes días desas 4 victorias consecutivas que leva o equipo e hai que ver un pouco como é o baloncesto de cambiante, non? Porque hai nada, a principios de xaneiro máis ou menos estábamos falando de todo o contrario, de que o equipo levaba 4 derrotas, de que a ver se reaccionaba. Dende dentro, como se ve toda esta situación, estes cambios? Sí, bueno, nós sempre intentamos poñer un pouco de mesura en todas estas circunstancias, non? Tanto cando gañas como cando perdes, non? Viñamos de perder 4 partidos seguidos, pero tamén viñamos de competir, non? Contra a Laboral Cuxa, escápasenos por 2 puntos, habíamos perdido con Gran Canaria na prórroga. É certo que a mellor a derrota de Estudiantes a Valladolid era 2 derrotas dolorosas, pero tampouco nos víamos tan mal, non? Circunstancias, sabíamos que estábamos cerca, o equipo necesitaba gañar, moitas veces estes estados, estas dinámicas consigues solo cunha victoria. Conseguimos unha gran victoria en Murcia, parece que nos dou, esas tiros que antes non entraban, esa confianza, esa alegría no xogo, e dai ahora levamos 4 seguidas, non? Moitas veces é unha pequena circunstancia, pero é deporte, pasa isto. Quizáis o que máis doía era esa derrota fronte a Valladolid, que sí que pasou un pouco de factura. Sí, é unha derrota dolorosa porque, casi todos os equipos da Liga están ganando, e aparte ganando con solvencia, non? Partidos que perderon de 30 e 40 puntos, non? Aparte nos viñamos de facer un bo partido co Unicaja, de ganar o Unicaja, é unha derrota que non nos esperábamos. Non saliu un bo partido, eles, agarráronse o partido igualado, e ao final leváronse. Eu creo que das derrotas deste ano é a máis dolorosa para nós. Pero hai que esquecela e centrarse que agora hai 8 vitorias, aínda que non se conseguira contra Valladolid, pois aí están as outras 8, e eses partidos hai que esquecelos mellor, non? Non darlle máis voltas. Sí, unha vez acaba un partido xa tens que estar pensando no seguinte, non? Tampouco podes estar aí lamento as heridas cando perdes, nin estar en un estado de euforia, porque o día seguinte, tens que xogar outro partido, tens que afrontalo co 100%, a máxima concentración para ganar. É o que ten esta liga tamén. Moitas veces a xente fala de por que a ACB é unha liga tan competitiva, non? Esta liga endesa é precisamente por eso, porque calquer equipo pode ganar a calquera, non? Se colles a mellor as grandes ligas de Europa, normalmente entre os 3 primeiros da clasificación xuntanse as súas derrotas, depois é imposible que podan perder contra un equipo de abaixo. E na Liga ACB
na Liga Endesa esta, pois, isto dase, non? E, por iso, pois, o Obradoiro é capaz de ganarlle o Unicaja, é capaz de perder co Valladolid. Bueno, pois son circunstancias que se dan e por eso nós os técnicos sempre intentamos, bueno, poñer un pouco de mesura, de saber como é a competición e, bueno, ir pensando en partido a partido e unha vez, pois, para intentar acadar o obxectivo, pois, o antes posible. De feito, seguindo o que ti dis, non hai máis que ver a clasificación e o rival do próximo sábado, que é o Juventud, que está entre os 8 primeiros, en teoría agora mesmo estaría clasificado para os playoffs, pero que o Obradoiro só ten unha vitoria menos que eles. Sí, tamén fala eso da igualdade que ten a Liga, non? O que ti fai un mes estamos pensando solo na salvar eses postos de descenso, estábamos aí nunha situación complicada e de repente ganas 4 partidos xa podes pensar nos play-off, non? Bueno, pois moitas veces eso. A Liga CB ten tamén isto, non? Que é tanta igualdade que hai entre os equipos que a mellor unha ou dúas derrotas significa que podes estar peleando por estar abaixo ou peleando por meterte entre os 8 primeiros, non? De todas formas, pensas que a evolución do Obradoiro foi un pouco bastante normal, por isto de que todos os anos tedes que reinventar o equipo, os xogadores necesitan adaptarse, o grupo volver a coñecerse, volver a acoplarse, volver a coñecer o xogo un pouco, e quizáis hai que dar un marxe, non? Non se pode comezar todas as temporadas xa gañando, senón que hai que ir partido a partido, e parece que agora sí que xa o equipo está máis compenetrado. Sí, eu creo que agora podemos estar nun estado óptimo, non, o equipo. É certo que cando incorporas a moita xente nova, pois teñense que adaptar. E aparte a nos dousenos a extraña circunstancia que a xente que entraba nova foi a última a incorporarse ao equipo por circunstancias, pois Mario Del estaba no Europeo, Scott estaba xogando Tornadas Américas con Jamaica, Muscala tamén incorporouse tarde. Bueno, tamén eso condicionounos bastante a nosa pretempada, non? Tardamos un pouco en adaptarnos ao que Moncho quere do equipo, bueno, o que queremos ver é Obradoiro. E depois tamén tiñamos moita xente nova, a xente nova moitas veces ainda tarda tamén a adaptarse pois, a nivel de exigencia da liga, a nivel de contactos, bueno, un pouco, pasounos un pouco de todo. Logo, pois, a veces sí, saliron uns partidos moi bons, como o día do Barcelona e tal, e outro día pois, un partido moi malo como o do Valencia, no? Na casa. Bueno, pois son circunstancias. Eu creo que agora máis ou menos estamos nun estado óptimo, no? Eu creo que ainda podemos mellorar e ainda chegar un mellor rendimento, pero sí que agora sí que o equipo xa notase máis alegría xogando, bueno, ten as cousas máis collidas e creo que está notándose no xogo e nos resultados tamén. Outra circunstancia típica nesta temporada para vos, para o corpo técnico que estades actualmente, foi que tivera que marchar un xogador no medio da temporada, como foi Mineraz, un xogador que non acabou de encaixar no equipo. Como afrontastes esa situación? Bueno, pois, ca naturalidade de decir, bueno, pois, se era un xogador que tiñamos expectativas postas en el, bueno, ao final, pois, non se acadaron esas expectativas, el non estaba tampouco moi a gusto co seu rol no equipo, non? Pois estaba a participar pouco, e, bueno, pois, ao final chegouse a un acordo bo para as dúas partes, el, bueno, ahora mesmo está xogando en Francia, bueno, e nos estábamos a búsqueda dun xogador. Bueno, o que foi un pouco tamén reactivar o equipo, non? Bueno, sabíamos que só nos quedamos con 4 pivos, Miki é certo que está entrenando moi ben sempre, un xogador que en ese aspecto é exemplar, porque sempre entrena ao 100%, sempre dá un nivel alto, bueno, e agora pudo ter un pouco máis minutos, encontramos a combinación tamén de que Oriol e Muscala xogasen moito máis tempo xuntos, bueno, Oriol tamén tivo que xogar ahora moitos máis minutos, non? Dos que se estaba habituado, bueno, a veces, bueno, pues, pasan estas circunstancias, non? Que perdes un membro e parece que o equipo ainda conxúrase, faise máis forte, bueno, non se bota tanto en falta e parece que ainda que eres millor, non? Sí, que de feito cadrou, non? Que ían esas 4 derrotas, cadrou esta marcha de Mineraz e parece que reaccionou o equipo, non digo que fora por iso, pero que coincidiu, non? Un pouco no tempo que podíase pensar, ao que agora hai un reforzo menos, como te dicías, pois Miki si adestraba, pero non estaba acostumado a participar en partidos co equipo, podía ser tamén unha incógnita o seu papel,
E ao final o equipo soubo sair adiante, suplir esa ausencia, non? Sí, son circunstancias, a veces nunca sabes, non? Parece eso que eres un xogador menos e que eres un rival máis fácil e resulta todo o contrario, non? Bueno, circunstancias do deporte, bueno, o bo é que, bueno, que o equipo non notou esa ausencia e que, bueno, que todos os xogadores deron un paso adiante, bueno, que agora que estamos xogando con máis agresividade, estamos, creo que, xogando un poquitín mellor e por eso tamén estamos acadando esas victorias. Ti que estás ali dentro e adestrando continuamente cos xogadores, sorprendeuche o rendemento de algún xogador deste ano? Bueno, o do Oriol sempre nos sorprende, porque sempre empeza aí como unha función casi, digamos, de cuarto pivot, non? De pouco de xogadores e veterano enseñar aos xóvenes, non? É unha participación, digamos, mínima, non? Nun partido, unha rotación, e agora está sendo un xogador importante, non? Parece que por el non pasan os anos e que sigue dando, non? Mostras da súa calidade e que sigue xogando. Pois os outros máis ou menos xa os coñecíamos, non? Os do ano pasado, pois evidentemente xa os conocíamos, Muscala sabíamos que era tamén un xogador de moita proyección, que é un xogador xoven, pero que ten unha grande carreira por diante, non? E, bueno, que a medida que foran pasando as jornadas, o seu rendimento iba a incrementar. Bueno, Basilis tamén lle costou un pouco adaptarse, porque viña tamén dunha circunstancia de ser un xogador de rotación, de ser ese rol de segundo base e tal, non tanto de coller o equipo. E, bueno, tamén é certo que os equipos de Moncho non é tan pouco fácil de adaptarse dun primeiro momento, non? É máis nunha posición tan complexa como a de base. Pero sí sabíamos tamén da súa calidade, eu creo que agora está... Scott tamén é un xogador que bueno, que viñanos de... Sabíamos perfectamente cal é as súas características, un xogador con cousas diferentes ao que tiñamos dos outros perimetrales e tamén, bueno, pois nos sorprende, hai tivo partidos que tivo moi boa rotación. Pois, bueno, quédame Mario, que tamén sabíamos, non, que é un xogador de equipo e agora, aparte, está cumplindo perfectamente a súa misión, que hai partidos que xoga poucos minutos e non importa en sacrificarse defensivamente, facer faltas e non ser egoísta deso de querer xogar máis minutos. Bueno, un xogador de equipo está tamén cumplindo a perfección o seu rol, non? O que pode pasar é o problema que sempre pasa no Obradoiro, que como destaque un xogador, fagades un descubrimento, marchan con el. Bueno, sí, non, é a verdade, oxalá marchen, non? Con eles, porque significa que o fixeron ben, non? Sempre é mellor que che leven un xogador que teñas que botalo, non? Sí, sí. Porque eso significa que o fixo ben, non? Sí, eu creo que, bueno, pase ao Obradoiro, pase a todos os equipos pequenos desta liga, non? Ou presupostos pequenos, non? Está claro que un xogador cando destaca, pois, bueno, chama a atención da liga e vai haber outros presupostos maiores e que, bueno, pois eles tamén teñen ambición, pois, a mellor de xogar un equipo de que pode xogar competición europea, bueno, é unha circunstancia que sempre pasa, pero xa che digo, é mellor que non lo leven porque fixeron o ben, que a que teña que irse non queramos que siga con nós, non? Sempre mellor, dende logo. E temos que falar de Bercins, da nova incorporación do Obradoiro. Xa explicou esta mañá José Luis Mateo, director xeral, cal é a súa situación co tema do papeleo, do transfer, con ese problema que ten co seu antigo equipo, e mentres, de momento non pode xogar, a ver se finalmente chegan eses papéis e se pode estar o sábado para algúns minutos, pero deportivamente, como se está integrando e que traballo estades facendo con el? Bueno, a verdade é que está nos sorprendendo, non? Porque non é fácil agora chegar a mitad de temporada, todas as cousas, non? O staff técnico que temos, non? A cantidad de batería de movimentos que temos, adaptarse a ela, non? Tamén as diferentes defensas, bueno, é moi complexo, non? El, a verdade é que desde o primeiro día, pois, mostrou unha gran capacidade de coñecemento, adaptouse moi rápido, e, bueno, está empezando, non? Empezando a conocer o que queremos del, o xogo do equipo, non? E, bueno, a ver se ahora xa pode, non, xogar e demostrar a calidad que ten. É un xogador que, bueno, eu creo que agora polo momento vai ser un xogador que nos vai axudar na rotación, porque tamén el é certo que leva agora 5 meses sen competir, porque estivo lesionado, e máis os problemas que xa vos comentaría José Luis co seu equipo. E, bueno, tamén está
estado de forma que ainda óptimo para competir, que ainda o ten que ir acadando, non? Pero, bueno, eu creo que vai ser un xogador que nos vai axudar, que nos vai facer millores, e, ao final, é o que buscamos nel, non? Bueno, pois, o gallá que se adapte ben e que poida axudar o equipo. Unha última preguntiña antes de despedirnos, porque últimamente no Obradoiro hai moitas celebracións. Esta mesma mañá comentábanos Moncho Fernández que o sábado se farán 150 partidos do club na ACB. Moncho Fernández estivo tamén cumprindo os seus 100 partidos como adestrador na xornada pasada. Que sente un cando forma parte deste club? Bueno, a verdade que, moitas veces, non? Que somos un club pequeno, que, bueno, que temos unha historia particular, e, bueno, a verdade que ora, o que antes era imaginable, non? Que o Obradoiro poidese manterse un ano o que foi o noso primeiro ano, non? Que era facer historia, non? De subir a ACB e non baixar, non? E manterte. Pois ora xa non é tal, é que ora podemos facer 100 partidos seguidos, non? Na Liga, non? Bueno, somos un club entre os máis modestos da Liga, bueno, é que eu creo que cada partido que consiga o Obradoiro xogar na Liga ACB xa é un éxito, esa é de celebración. Bueno, agora estamos nos 150, pois habrá que ir polos 200 e depois a polos 300, non? Pero creo que para estar ledos deses 150 partidos e que sean moitos máis, non? Ademais, podedes ata xogar playoffs e todo o que vos dé a gana últimamente. Sí, señor. Pois, Víctor, moitísimas grazas por vir ata aquí, toda a sorte do mundo, galla que se sigan cumprindo obxectivos e ata o que non son obxectivos. Bueno, moitas gracias. Nos voltamos mañá con máis deportes. Graciñas por atendernos.